A conselleira de Medio Ambiente, que de momento non é alcaldesa da Coruña, ainda que xa está facendo campaña, hai tempo que dixo que os únicos beneficiarios do goberno da Marea eran as ratas que campaban as súas anchas pola cidade. Bueno, nos consideramos que persoas beneficiarias do goberno da Marea Atlántica son, por exemplo, as familias que están cobrando a renda social, os nenos e nenas que teñen gardería gratis, os traballadores e traballadoras das concesionarias polas que estamos pelexando, introducindo cláusulas que blindan o seu traballo nos pregos, os nenos que disfrutan de colexios reformados gracias ás obras que se están levando a cabo dende este concello, os habitantes dos asentamentos precarios que están incluídos nun plan de realoxos, os cooperativistas do ofimático que por fin van ver resoltas as súas problemáticas, a xente que padece situacións de pobreza enerxética, etcétera, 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 o programa a flote, etcétera, etcétera. Para nós, esa xente son os beneficiarios do goberno da Marea Atlántica. Eu non sei se a conselleira de Medio Ambiente, que agora mesmo se dedica máis a pasear que a traballar, se refería a este tipo de situacións cando ela falaba ou é que realmente lle son absolutamente invisibles e irrelevantes. Non o sei, de todos os xeitos, se quere falar de ratas. Vai rematando, señora García. Vou acabando. Unhas ratas enormes así hainas no vertedeiro de Nostián, que está baixo a súa competencia por ser unha instalación IPPC, unha instalación industrial, baixo a competencia da Xunta. Entón, se quere facer algo pola cidade realmente que lle requira a albada, por favor, que dous anos despois vaya pechando ese vertedeiro. Moitas gracias.